Moi boas tardes a todos e a todas. Señor presidente da Real Academia Galega, señor Ramón Villares, profesores, Joan François Botrel, Emanuel Santos, estimadísimo Xavier Garrote e Luz Polo, veciños de Ortigueira e todos os que vides doutros lares e que estades aquí hoxe, que esta é a vosa casa. É para min unha grande honra darvos a benvida a Ortigueira nesta segunda edición das xornadas A Invención da Tradición. Quero comezar por agradecer tamén encarecidamente a Real Academia Galega por escoller a nosa vila para celebrar este encontro. Hoxe reunímonos para reflexionar sobre un concepto tan apasionante como é, e tan complexo tamén, como nacen as tradicións, como medran, como se consolidan e como acaban formando parte da identidade dun pobo. Poucas historias ilustran mellor ese proceso que a do Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira. Sabemos que o celtismo forma parte dun longo percorrido intelectual e cultural que ten diversos nomes e homes e mulleres fundamentales na historia de Galicia. Sabemos tamén que a investigación histórica, arqueolóxica e musical continúa chegando matices e novas perspectivas sobre esta herdanza. É precisamente por iso que son tan necesarias xornadas como esta, que nos invitan a distinguir entre a historia, o mito e a construción cultural sen renunciar tamén ao valor de ningunha delas. Porque ás veces unha tradición non é menos verdadeira por ser construída, é verdadeira porque unha comunidade a fai súa. Iso foi o que aconteceu en Ortigueira. Cando no ano 1978 naceu este festival, gracias en gran parte ao esforzo de homes e mulleres como os que estades presentes hoxe aquí, dos que podíamos destacar a Xavier Garrote como alma mater, xunto con Fran Bermúdez, que facía as labores de xefe de prensa, Marías, Álvaro Fernández Polo, Xosé Manuel Otero, Jesús Losada ou Carlos Lorenzo, xa falecido, que se adicaban durante todo ese ano de maneira altruísta a organizar o festival. Unos días antes da celebración do festival incorporábanse a este selecto grupo xente como Xiró, no servicio de orden, Pepe Losada como taquillero ou Guillermo Caula, encargado de levar os cartos que había naquela da taquilla ao Banco Pastor. No servicio da orden, labores, comedor, etc., colaboraban rapaces e rapazas como hoxe da Escola de Gaitas de Ortigueira. Tamén colaboraban de forma totalmente altruísta varios albanés que formaban parte da cooperativa ortegana, entre os que podemos nombrar a Lis da Xas, a Guieiras de Cuíña, Genucho de Luama, en paz descanse tamén. E tamén hai que agradecer aos empleados municipais, a Manuel Sá, a María Luisa Sierra, Loli Pérez, Fran Rivera, este último que organizou o festival dende o ano 98 hasta o 2008. Xa que gracias a todos eles o festival perdura ata a actualidade. Dadevos conta de que dentro de 2 anos teremos o 50 aniversario desta efeméride. Poucos podían imaginar que acabaría convertendo Ortigueira na capital internacional da música folk e das culturas atlánticas durante este mes de xullo. O que comenzou como unha iniciativa cultural impulsada con ilusión da Escola de Gaitas transformouse, con paso dos anos, nun símbolo recoñecido en todo o mundo. Non é van é o único festival destas características declarado de interese turístico internacional. E quizáis o exemplo máis fermoso dese proceso estea na propia palabra celta. En Ortigueira dicir celta xa non remite únicamente a unha interpretación histórica ou identitaria. Aquí o celta significa tamén música, encontro, convivencia, hospitalidade, mocidade, tradición e futuro. Significa, por tanto, milleiros de persoas compartindo durante unhos días
unha maneira de entender a cultura dende o respeto á diversidade e desde a fraternidade dos povos atlánticos. Poucas veces unha palabra cambia de significado dun xeito tan natural, tan profundamente vencellado a un territorio. Iso tamén é patrimonio cultural. O festival soubo construir unha identidade propia sen deixar de estar aberta ao mundo. Fixo de Ortigueira unha referencia internacional ao converter o noso nome nun punto de encontro entre Galicia, Bretaña, Irlanda, Escocia, Gales, Asturias, Cornualles, Illa de Man e tantas outras culturas que atopan aquí a casa común de todos. E o máis importante é que esa identidade non foi creada por unha institución, nin por unha xeración. Foi construída entre todos e todas, polas persoas que soñaban o festival, polas que o organizaron durante décadas, polas familias que abriron as súas portas, polo voluntariado, polos músicos e, sobre todo, tamén por unha veciñanza que soubo entender que a cultura é tamén unha forma de desenvolver o territorio. É así de seguir medrando como facemos cada día. Por iso, é unha satisfacción que a Real Academia Galega dedique unha reflexión rigurosa a este fenómeno. Un fenómeno que ten que ver con compartir, que tamén con cultivar e transmitir. E cando un pobo fai súa eses conceptos con autenticidade, deixan de ser ideas para converterse nun patrimonio vivo. Desexo vos unha excelente xornada de estudio, de diálogo, de intercambio, de coñecemento e convídovos a que nos vexamos exactamente nunha semana nas portas deste mesmo edificio para asistir ao arranque da 48º aniversario da maravillosa invención desta tradición que nos esforzamos en manter ano a ano. Gracias tamén ao Comité do Festival do Mundo Celta, ao señor Alberto Balboa, director do que é o noso festival, tamén a Sofía, a directora e a presidenta da Escola de Gaitas, e a todos os que fan posible dentro do Concello de Ortigueira, e o único que o fai unha administración enteiramente pública é o Concello de Ortigueira, o que fai este evento, polo tanto, é de agradecer aos funcionarios e funcionarias do Concello de Ortigueira que sigan facendo isto posible, porque senón sería completamente inviable que isto seguira adiante. Polo tanto, agradecer a todas as persoas do Concello de Ortigueira a que sigan e que estén animados para seguir con este evento e que o ano 50 ou a 50 aniversario sexa unha gran edición e que convoque a tanta xente que está pendiente do noso festival en todo o mundo. Moitas gracias, benvidos a Ortigueira e vos deixo con estas xornadas. Moitas gracias. Moi boas tardes, señor alcalde, señor Villares, compañeiros da Academia, membros da Corporación Municipal, cronista, señor Botrel, relatores, veciños e veciñas que vos achegades a este acto. A sección de Historia da Real Academia Galega comezou o ano pasado a organizar estas xornadas que se titulan Invención da Tradición e que van levándonos por distintos puntos de Galicia. O ano pasado, se non lembro mal, foi Ar de Lucus, en Lugo, foi a Festa de Historia en Ribadavia, foi a Festa de Independencia en Vigo, e a Festa Vikinga de Catoira, e seguiremos da man da sección de Historia celebrando estas sesións de traballo en distintos lugares de Galicia. Como vedes, o título xenérico, a invención da tradición, fai referencia á creatividade da cultura, ao feito de que a identidade e a cultura non son monolitos que herdamos xa feitos e dereitos, senón que son entidades que imos construindo ao longo do tempo coa participación non só dos eruditos, senón tamén
coa participación de moitas xentes que se sinten interpeladas por este tipo de invocacións. Por que en Galicia a invocación ao mundo celta, a identidade celta, ten unha capacidade de convocatoria e de movilización que non teñen outras? Pois iso non o sabemos moi ben, pero o feito está aí. Entón, aquí, como moi ben expresou o señor alcalde, temos a idea de que unha cousa é o que fan os historiadores que se basean en documentos, na arqueoloxía, nos datos que hai sobre o pasado, construen unha historia que ten un fundamento documental e que ten un fundamento máis obxectivo, pero logo está a maneira en como as comunidades recrean ese pasado para dotarse dunha identidade coa que se sinten cómodas, coa que se sinten identificadas e coa que sinten que lles dan motivo de orgullo. Este é o caso do Festival do Mundo Celta, que é unha das expresións, creo que máis brillantes da capacidade creativa que teñen os mitos, porque os mitos, a veces, desde o punto de vista histórico, son criticados ou deslegitimados como falsificacións da historia, pero os mitos teñen unha capacidade, cando conseguen interpelar as comunidades, teñen unha capacidade xenésica, teñen unha capacidade creativa, teñen unha capacidade de dinamizar e de inspirar culturalmente, de inspirar creacións culturais. E eu creo que no caso, evidentemente, do, chamemos, mito celta, en Galicia, un dos ámbitos en que este imaginario cultural nos resultou máis inspirador, máis motivador desde o punto de vista da cultura, foi o mundo da música, a creación musical. Obviamente, o Festival de Ortigueira, o Festival do Mundo Céltico de Ortigueira, non só se pode invocar como polo seu papel pioneiro, porque empezou xa hai casi 50 anos, como se acaba de sinalar, sino tamén pola súa capacidade de convocatoria e pola importancia enorme que tivo en imaginarmos un sector da creación musical galega con ese selo do mundo céltico. Dentro dun imaginario, ademais, isto creo que é importante subliñalo, que non é un imaginario excluinte, é un imaginario creativo, pero un imaginario que nos irmanda con outra xente, non nos separa de ninguén, sino que nos une con outros povos e con outras culturas. Por tanto, independentemente da fundamentación rigorosamente histórica que poida ter o imaginario céltico para a nosa Galicia, que evidentemente sí que o ten, non é un invento total, non? A palabra invención pode nos dar unha falsa impresión de falsidade. Non, a invención non necesariamente é unha falsidade. Por exemplo, do apóstolo Santiago, os estudos rigorosos falan da invención do sepulcro de Santiago, e evidentemente non din que se inventase, que se falsificase. A invención tamén o sinalou agora o alcalde, unha recreación, unha resignificación, unha capacidade para resignificar. Por tanto, hai unha parte do noso pasado cultural, da nosa identidade, que é céltica, e esa parte son os historiadores e as historiadoras as que teñen que delimitalo cos seus rigorosos métodos, pero hai outra parte da nosa identidade céltica que é simplemente inventada, resignificada por nós mesmos, porque nos convoca, porque nos atrae, porque nos inspira, porque nos permite intercambiar con outras culturas e porque nos dá motivo para unhas creacións culturais que son extraordinarias, da que nos sentimos moi orgullosos e que nos identifican diante de todo o mundo, nomeadamente no mundo da música. Así que, neste sentido, o papel do Festival de Ortigueira foi absolutamente crucial, e por iso supoño que sería un dos motivos polo que a sección de Historia da Real Academia Galega decidiu que este era un dos temas que nos tiña que convocar. Así que eu agradezo a Ramón Villares como responsable desta sección, a Pejerto Saavedra, que tamén nos acompaña, outros membros da sección, e os expertos, comezando polo señor Botrel,
que nos van ilustrar sobre isto, que organizase esta sesión, e agradezo moi especialmente o Concello e o alcalde pola súa extraordinaria colaboración e acollida para este evento. Así que, moi benvidos, moitas grazas, e damos paso entón á sesión.